Da Fidalguía á República, achegamento histórico aos estratos fidalgo-labrego da Ulloa a través das familias Arias Somoza e Ouro. Así se titula o novo libro de Xulio Pardo de Neira, unha publicación que estuda a repercusión dos Arias Somoza e dos Ouro. É unha familia que tivo bastante repercusión, bastante repercusión política e que foi represaliada en grupo, non en bloque. Entón, pois, dá moita mágoa non facer algo así detido, non sobre de onde viñan e onde foron. Un análise no que o autor leva traballando anos para poder ser fiel á realidade destas familias na comarca da Ulloa. E máis que nada, xa non facer xustiza, senón contar acontecementos e contar a historia dunha, dunha zona, neste caso a terra da Ulloa, que tampouco é obxecto de moito interese, é dicir, non xeras e estudos, e sobre todo de historia contemporánea. A Deputación de Lugo, a través do Servizo de Publicacións, foi encargada de editar este libro. O que pretendemos é achegar a toda a poboación que acceda a este libro a coñecer un pouquiño máis sobre a nosa historia. Importante, ademais, a través de dúas familias que representan dous estratos sociales do século XIX-XX, a familia dos Arias e a familia dos Ouro, dúas familias da comarca da Ulloa importantes para toda a historia de Galicia. Un modo de achegar a provincia aos lucenses e visitantes que amosen interese pola súa historia. Na nosa liña de publicacións está previsto un pouco esa liña. Traballos que fagan referencia á historia, ás tradicións, a aspectos patrimoniais dos distintos concellos e das distintas comarcas. Recentemente ainda presentamos outro sobre o concello de Xermade. Da Fidalguía República poderás atopar nas librerías cun prezo de venda de 6 euros.